Co cal graduaban tamén a escola, que era por onde tiñan que ir as autoridades, e non por onde estaban indo, porque crear unha de nenos e unha de nenas, si ben reducía o número de alumnos por aula, non melloraba as condicións do ensino. Eles dicían, pues, vamos a graduar, un se encarga dos que aprenden a ler e outro se encarga xa das demais disciplinas. Entón, xuntaban de nenos e nenas, e se ben a República non o facía, tampouco o prohibía, que era a gran ventaxa que tiña. Bueno, pois a coeducación, a interdisciplinariedade, o ir aprendendo todas as materias ao mesmo tempo, que sempre falamos deso, pero poucas veces se fai, as saídas de estudo, é dicir, empezar a valorizar a cultura do entorno, e que os nenos e as nenas por saíran por os seus arredores a coñecer a xeografía, a coñecer a produción, a coñecer aos portadores de distintos artes da cultura popular. E iso todo, nos casos, reflexaba nun pequeno periódico escolar, que les imprentaban da maneira que podían, ou simplemente formaba parte das lecturas que facían nas aulas e dos traballos que facían nas aulas. Esas grandes innovacións iban acompañadas dunhas ideas. O mestre, hasta chegar á República, era unha persona que tiña prohibido participar en política. Durante a República as dereitas aínda seguían vendo mal que o mestre participase en política. Aquí por estas terras, os mestres, xunto cos colectivos agraristas, daban mítins fora das horas de clase. Nunha ocasión, aínda en plena República, o gobernador amonestounos públicamente, nunha nota de prensa dicindo que os mestres se limitaran ao ensino, etc. E evidentemente houve unha solidaridade a nivel de todo o Estado, diciron que o mestre non acaba a súa función no horario escolar, senón que a conciencización dos veciños, toda esa labor social, a educación de adultos, etc., entraba tamén nas súas competencias sempre que as quixeran exercer, porque evidentemente o que iba a xogar a brisca a taberna non o facía e tampouco foi represaliado. É dicir, se represaliou non aos malos mestres, senón precisamente aos dous. Ben, para non estenderme moito, porque nestes temas, pois bueno, esa escola que eles querían, reflexaba a Zarpa, o periódico este Basilio Álvarez moi ben, nun artigo do ano 29, no que un mestre escribía, unha páxina pedagóxica que tiña, que poñía: o Estado debe proveer o presuposto de instrucción pública coaquelas exuberancias con que se atende os de guerra e marina, tendo en conta que ningún gasto é tan reproductivo para unha nación como que se invirte en cultura. É dicir, a crisis do 29, había xente xa que dicía que invertir en educación era invertir ben e que o conocimento iba a ser o que nos sacara da crisis e non a especulación e outro tipo de práctica. É dicir, os ciclos, como vedes, a historia repítese e non estamos tan longe do que pensabas. Bueno, todas as reformas fostes vendo por aí nas fotos, pois así os máis destacados desta zona. Fernández Mazas estuvo unha época aquí en Bóveda. Fernández Mazas viviu hasta os 94, 95 anos e deixounos unhas memorias preciosas, política e pedagogía, precisamente recollendo aquele espírito de que o mestre non só non se debía prohibir participar en política, senón que as luces da República salían das escolas. Ignacio Herrero en Tamallancos, un mestre tamén que non foi asesinado porque estuvo escondido os 3 anos da guerra, nunha carta que lle mandou a Mazas precisamente no ano 90, contaba como conseguiu escapar a través de Portugal, despois de estar escondido nun cortello, enfeixárono nun carro de palla e distintos conductores do carro foron levando hasta a fronteira. Cando o carro pasou a fronteira xa estaba lá. Falaba tamén o portugués, que chegou hasta Lisboa, cos enlaces para escapar para Panamá, pero ainda tuvo varias peripecias que o devolveron a... Como falaba ben o portugués, dixo que era de Camiña, entón de Lisboa mandaron para Camiña, que deixara de andar vagando por Lisboa, volveu coller outro tren para Lisboa, e despois sí que xa colleu o enlace correcto, pero alá estuvo, bueno, en Venezuela foi, como vistes aí nas diapositivas antes, foi unha autoridade intelectual, subdirector do Instituto Dalí de Cojedes, publicou a historia de Cojedes. Imaginaos que chega unha persona emigrante e é o que fai a historia do pobo cando o pobo cumple 300 anos. É dicir, que non a fai un nativo dali, senón que a vai facer un emigrante de Tamallancos. Bueno, pois Adolfo Ansias, que tamén non o mataron porque non puderon, escondido 28 anos. Eligio Núñez, que tamén, cando naceu o seu fillo, por o que a mí me contaron, saliu onde estaba escondido e entón aproveitaron para detelo e matarlo. E, bueno, toda a nómina de mestres que aquí se leeron antes. Na segunda edición, que comentaba antes o alcalde, que vou a facer do libro Educación e Ideoloxía en Ourense na República, que tiña que estar para hoxe, pero, bueno, retrasouse uns días,
precisamente porque, gracias á familia de Rafael Alonso, vai levar un anexo que é un documento que ele escribiu na cárcel, posiblemente no 34, se estuvo detido na Revolución de Outubro do 34, por as referencias que fai de que levaba 6 anos na Escola de Amoeiro, eu entendo que foi nese período que estuvo na cárcel no ano 34 e 35. Un documento precioso, non? Sinala, igual que don Raúl, a escola que se encontrou en Amoeiro no ano 29, sinala o que ele pretendeu facer, como ele ensinaba simultaneamente as distintas disciplinas, que o rapaz non aprendese ese verbalismo, esa verborrea tradicional dos libros, senón que fose aprendendo con gusto, con placer, que fose aprendendo aquilo, primeiro as palabras e os conceptos que había no seu entorno, e a partir de aí, pois ir pasando a outros conocimentos. Eso conta nese manifesto pedagóxico, por eso esperei que pudera ir ese proxecto pedagóxico de Rafael Alonso nos anexos, que vistes algún párrafo manuscrito aí, non sei se chegastes a lelo, pero falaba do que eu deducín, que foi desa primeira represión que tuvo no ano 34, que ele dicía, non me represalían a min por o que fago na escola, senón que o que non queren é que estes nenos, fillos dos campesinos, nobles, traballadores, non teñan a cultura que lle corresponde e que siga existindo esta sociedade clasista e vergonzosa. Entón, non o represalaban a él por o seu exercicio do magisterio, senón que non querían que esos rapaces aprenderan todo o que estaban aprendendo. Incluso leí algún artículo na prensa local que dicía, para que quieren estos labriegos tanta cultura? En una poca le basta y la cultura no está al alcance de todos. Bueno, pues con esas ideas moveros na República. E logo, pois eso foi o que molestou ao fascismo cando se levantou no ano 36. Bueno, xa se leron aquí os nomes dos represaliados con ser apartados do ensino. Antes víades aí unha transparencia con Luís Taboada rodeado dos nenos e nenas de Boimorto. Non sei se alguén é de por ali recordou, ou a mellor estaba hasta nesa foto, non? É dos anos 60. En xeral, eu creo que hai que ir dicindo que se represaliou a todo o magisterio. É dicir, agás 4 ou 5 que podían coincidir co espírito dos represores, dos sublevados, a gran parte do magisterio querían o que querían estes mestres da Ateo. Querían que os nenos disfrutasen aprendendo e que alcanzasen as mellores cotas de cultura e de formación. Eu creo que eso quería o conxunto do magisterio. E se contaxiaba, é dicir, se era un movimento pequeno que empezou con isto, había un momento en que en toda a provincia compraban a revista da Ateo e trataban de facer unha escola mellor. Ese espírito da República podía haber continuado se non fora o que pasou. Por lo tanto, todos esos mestres que non foron apartados do ensino, sí que tiveron que responder a un expediente de depuración. É dicir, todo o magisterio tuvo que ir a pedir os 4 ou 5 informes que eran preceptivos. O do cura, o do alcalde, o do xefe local de falanxe e dous pais con solvencia moral. Solvencia moral, se lle supuño. Porque, por exemplo, o que informou de un mestre tamén homenaxeado estes anos, que era Antonio Caneda, un pai que non sabía escribir, xuntaba as palabras, puña haches onde non había, non as puña onde había, etc., etc., pero maldade tiña. Era marxista, a palabra moi mal escrita, puña marxista. Despois, leía revistas pornográficas, é dicir, inventou todo o que pudo inventar. Pero eses chamabanlle pais de solvencia moral. Os curas tamén se lle supuña solvencia moral.